que é un vento cambiante, non temos unha orientación clara e, polo tanto, o frente do lume, aínda que ven nunha dirección, pois pode pegar algún cambio. Polo tanto, unha situación complicada pos medios, pero quero decir, temos o mellor servicio de extinción de incendios de España, sin ninguna dúbida, está toda a xente traballando arreo e temos todos os medios aquí a disposición das nosas terras e tamén dos nosos veciños. Neste momento non está decretada a situación 2, está chegando tamén a unidade militar de emerxencias, non temos, ahora mesmo nos acaba de informar o alcalde que non está cerca do pueblo e non temos unha situación neste momento de preocupación nas aldeas. Na zona volveu a incidir na intencionalidade dos lumes. Eu quero tamén trasladar que entre onte e hoxe houbo ao redor de 20 incendios en toda Galicia, a maioría deles intencionados. Sabémolo porque había varios focos e porque ademais se fixeron en momentos nos que non podían actuar os medios aéreos. E eu teño que volver a decir con claridade que temos que acabar entre todos con esta lacra dos incendiarios. Os incendios se producen porque alguén os provoca. Temos que loitar entre todos para acabar con esta lacra dos incendiarios. A espera dunha nova actualización de datos por parte de Medio Rural, a superficie queimada ronda xa as preto de 1000 hectáreas, na súa maioría Monte Baixo e Arborado. No seu control traballan un técnico, 18 axentes, 15 brigadas, 11 motobombas, 2 PAS, 4 helicópteros e 2 hidroavións. Pola tarde tamén se incorporaba un contingente de preto de 200 militares da Unidade Militar de Emerxencias, con 12 autobombas e 2 nodrizas.